Pon con Espiño e María Lamela. Uf, pues, a ver, empeza tú. Maravillosa, maravillosa, A verdade? mí está me cantando, estou no pasando genial, como todos os anos. A verdade é que en esta ocasión retaronnos 3 veces e cumplimos por encima das expectativas, penso que dos nosos rivales. Ameazamos, que nos reta 3 veces, O que nos vai nos poñan. ver no chanzo máis alto de todo. Que non no chan. O dos retos, gústame, porque aí salseo, hai pique aí cos rivais, entonces eso sempre ven moi ben. Cando te retan 3 veces, daste conta que aquí hai Van a por ti, van a por ti. Hai sangue, así que tamén o reto. Van a por nós, así que nós iremos a por eles. Somos moi do que se nos mete a primeira idea na Creo que cabeza, somos verdad? que intentamos Impulso. pensar. Intentamos pensar. Cando non a sabemos, tiramos do sentido común, Exacto. das nosas vivencias, das nosas No, experiencias. non mintas, non mintas. Buah. Eu retaría Eu xa sei. a Eva Iglesias. Ai, pues a Galloso. A Galloso directamente. Iba a decir outra persona, pero Galloso pode ser moi gracioso. Eva Galloso, chanza arriba. Que se animen porque é divertidísimo e aquí de verdad que o que importa é participar, que a nós danos exactamente igual subir ao chanzo ou quedar baixo. Vide, porque é verdade que hai cousas que sabemos, que cos nervios e demais non che saen, non pasa nada. No. Hai outras cousas que saen, pero o máis bonito de todo Sí. é o equipazo que hai aquí e o ben que se pasa. De A verdade, enerxía. que se vides non vos ides arrepentir.